Pois casáronse, xa había 2 nenos, un neno e unha nena, e enseguida que a miña mãe embarazada. E casáronse, non sei se foi en agosto, se en julio. E depois ele dixo, voume, tiña un irmão en Buenos Aires, e reclamouno para lá, e ele dixo, voume. E miña mãe dicía que non marchara, que claro, eran 3 fillos, que facía ela sola. Ele era sastre, moi bon sastre, ademais. Pero dixo, voume. E ganar, pois levavos para lá a todos. Si, ofreceu moito, pero non cumpliu ningunha. En vez de levar a meu irmão, que estaba para entrar na mili, non o levaron a ele. El era joven, claro, e era guapo, o mozo. Alá se quedou. Fixo o que lle deu a gana, e nada máis, nada. Nin escribía, cando lle parecía unha carta, nada máis. E escribindo era genial, porque mandou algunha carta que miña mãe queimou unas con razón tiña, pero bueno, eu pesoume non guardala, porque canto salían, sin conocer a historia, choraban, que a carta que ele escribiu. Pero xa non volveu a escribir. Depois eu escribinlle, cando era máis maiorciña, xa empecé a escribir, claro, iba á escuela, e escribinlle. E a mí sempre me contestou, a miña irmá non, pero a mí sí. A mí sempre me contestaba. E contestoume que mirara por miña mãe, que me portara ben, que estudiara moito. Bueno, moi bons consellos, pero ele non os colleu.